Dende hoxe ata este domingo 21 de xaneiro a Policía Local controlará o estado dos vehículos, unha campaña organizada pola Dirección Xeral de Tráfico a que se suma unha nova campaña da Policía Local ante as distraccións ao volante. Esta non é a primeira vez, para nós é unha das máis importantes que facemos, porque ano tras ano estamos vendo que a maioría dos accidentes que ocurren na cidade ten como factor o despiste, non? Normalmente está relacionado cos teléfonos, especialmente agora cos teléfonos coa utilización de WhatsApp, Facebook, en fin, todas estas redes sociais. Por tanto, nos vamos a seguir insistindo. De feito, hai un dato moi revelador que mentras as denuncias en xeral están descendendo, de feito, dende o ano 2010 están descendendo un 38%, a única que sube, con unha maneira incrementa moitísimo, é a de precisamente o uso do móvil, non? En relación coa campaña desenvolvida pola DXT, prestarase especial atención ao estado dos neumáticos, o estado dos focos e das lámpadas de iluminación e as matrículas e tamén a documentación que se atope toda actualizada. O principal obxectivo destas campañas é a prevención dos accidentes de tráfico. Cal é o objetivo? Bueno, a prevención dos accidentes, no? Tanto unha como outra, no? Cando falamos dos elementos de seguridade, dos elementos dos vehículos, os freos, os neumáticos, o lumeado, en fin, son factores que van a influir no accidente, especialmente os neumáticos, sobre todo en accidentes tipo de saída de vías, ainda que Pontevedra é unha cidade segura, que un ano máis sin mortos, levamos 6, en febreiro creo que facemos 7 anos sin falecidos. A pesar de todo, sigue habendo accidentes, sigue habendo danos materiais e feridos leves, non? Nós queremos reducir ano tras ano este número de accidentes, tanto materiais como de feridos. Durante o ano 2016 resultaron feridos como consecuencia de accidentes de tráfico 149 persoas, deles 18 resultaron feridos de gravidade. Segundo a Policía Local, un gran número destes accidentes evitaríase cunha adecuada atención na estrada.